Eu creo que pode ser. Vos non o recordades, pero tardastes en facelo polo menos un ano cando erades pequenos. Un ano de intentar erguerse, probar, esforzo, e logo outro tempo máis en afianzar, caídas, equilibrios. Foi duro, pero mereceu a pena. Agora non nos damos conta do que nos costou. Camiñamos rápido e a modiño. Camiñamos en rumbo, con rumbo fixo, acompañados, cantando en soidade. Ata somos capaces de camiñar mandando un WhatsApp. Comezamos a etapa. Tedes todo preparado? Sí. Na ruta de hoxe deixaremos o país veciño e entraremos en Galicia para chegar a Mougás. Non podo esperar a chegar a Santiago. A entrar na Praza do Obradoiro. Sabedes que recibe este nome polos talleres que ali tiñan os canteiros que traballaban na fachada da catedral? Oh, é que eu non sei se levo todo. Pois o que deixes é porque non o precisas. Ti sempre tes dúbidas. Imos, veña, que temos que empezar. Ai, que nervios. Veña, tranquilos, non lle des voltas ás cousas sen importancia. Este vai a ser unha gran experiencia para vos. Portugal nos espera. Ese me dice algo importante. Vamos, non teñas medo. Non vos olvides de chamar ao finalizar cada etapa. Eso, e temos que chegar de primeiros. No, o que máis dá? O importante é chegar. Certo, ademais deberíamos ir sen presa para apreciar todos os monumentos importantes. Iso, e ten en conta é con queda moito por camiñar. E se nos perdemos? Veña. Tranqui, se temos 20 mapas de camiño portugués da costa. E poderemos bañarnos nas pozas de Mougás a chegar. ¡Que gusto! Guau, como queres gozar esta experiencia? Apurade será peor. Pensade no que vai vir, escuso dicir. Pouco a pouco será mellor. Na, empeza o camiño. Vamos a aprender. Camiña Mougás, empeza así. 7 etapas máis estaremos ali. 1, 2, 3. Camiña, move os teus pés. Da man chegaremos ben. Xa o ves. 1, 2, 3. Move os teus pés. 1, 2, 3. Camiña, move os teus pés. Da man chegaremos ben. Xa o ves. 1, 2, 3. Move os teus pés. Todo é unha experiencia para disfrutar. Unha aprendizaxe que non ten igual. Vamos, que temos moito que camiñar. Hai algo que esqueci. O importante o levas aquí. Ese vai, a despois que imos facer. Entre todos imos resolver. Con tantas falas xa tú cansa. Tardimos chegar. Marchamos, tempo é todo preparado, aventura xa se ve. 1, 2, 3. Camiña, move os teus pés. Da man chegaremos ben. Xa o ves. 1, 2, 3. Move os teus pés. 1, 2, 3. Camiña paso a paso cada vez. Todos xuntos imos ver. Un camiño para mí, un camiño para ti. Todos xuntos xa o ves. 1, 2, 3. Move os teus pés. Veña, ainda estamos na primeira etapa e xa nos están adiantando. Tranquila, rapaz. Que isto non se trata de correr. Eu avanzo máis por el camiño só. Pero teño pensado parar no mosteiro. Incluso facer rito por aquí. Vou ao meu ritmo. Ai, o mosteiro de Oia. Sabedes que foi fundado no século XII? E vaya monses había ali. No ano 1624 foron quen de poñer en fuga a 5 navíos de piratas turcos. Chamábanlles os monses artilleiros. Ti sí que sabes, nena. Levares era moi boa guía. E a vostede non lle resulta aburrido viaxar só? Eu non podería, a verdade. Aburrido? Que va? Pero se vou coñecendo e falando con xente diferente ao longo do camiño. E nos momentos de soidade, aproveito para coñecerme a mí mesmo un pouco máis. Non me parece unha mala experiencia, non? Quizáis para a próxima... Non sei eu, e se che pasa algo, e se esqueces, o saco dormiu algo. Xa estamos, pensa na aventura. Sí, deixo compre coa aventura. Deixo que ahora un pouco algo que... Xa ves, Susá, sois un grupiño moi variado, eh? Pois nada, que teña de sorte. Vou a chegarme ata o mosteiro. Despois dos vosos primeiros anos, grazas a este esforzo de aprender a camiñar, puidestes
ampliar o voso mundo, coñecer, explorar, atopar lugares descoñecidos. Unha tarefa moi agradecida que estuvo chea de caídas, de golpes que superastes, e non vos impediron volver a erguervos e camiñar. Ou coñecedes algún neno ou nena que non se levantara. Para a vosa familia foi unha etapa na que os seus lombos sufriron, pero se vos deron as, o bo e o mellor que vos puideron dar. Estou cansa. Canto falta. Veña, que dentro de pouco se chegamos a Bayona e dai arramallose un suspiro. O suspiro que doou por poder teletransportar. Que paisaxe tan bonita. Mirade que onda. E poderemos facer un percorrido polo parador. E que é tan bonito. Parador agora, porque antes foi unha fortaleza. Daí que este amurallado. Por certo, sábese que era xa un recinto amurallado fai 2000 anos. En fin, como me gustaría viaxar no tempo. Ai, aún non quero o parador. Estou cansa. Espero vos no albergue. Falta moito. Un pouco. Levasme dicindo eso moito tempo. Xa, claro, que sempre falta un pouco menos. Veña, que non nos poden adiantar aqueles tamén. Pero a ti que me che dá que nos adiante? Ai, non sei se me dixo algo. Tengo a sensación de que sí. Di tranquila, que a cabeza a levas. Así que non tens problema. E se chegamos está pechado o albergue? Que non. Dóeme os pés. Veña, que non queda nada. Tamén poderíamos visitar a Carabela La Pinta. Xa, parado. Estupendo, así poden chamar os meus pais que viven en Belesar. Belesar, que non é máis bonito para un pobo. Claro, porque ten beleza. Veña, imos. Non corrades, esperadme. Como vas esta vez ir a Carabela? Vaya presa. Pero que está pasando aquí? Non sei, case me lle preguntamos. Se me deixerades explicar o da Carabela. Vaya lío, tanta lea vai nos facer retrasar no camiño. Tene cuidado, ainda ímonos perder. Hola, perdoa, podedes explicar que está pasando aquí? Claro, estamos a celebrar a festa da Ribada. Que? Sí, é unha festa de interés turístico internacional na que celebramos a chegada de Martín Alonso Pinzón o 1 de marzo de 1493. O que ia dicir eu? Hoxe, 1 de marzo de 1493, un placer anunciarvos que máis aló do ancho mar atopamos novas terras. Un novo mundo que fomos quen de conquistar, nas que atopamos novas xentes, costumes e alimentos. Foi unha viaxe dura. Viñamos 3 carabelas, a pinta dun aspecto desolador. Pero importante é que por fin chegamos a terra. E vos, habitantes de Bayona, sois os primeiros en coñecer estas novas. Boas novas traedes, amigo Pinzón. Hoxe é un día grande, é un día que xamais deberíamos esquecer. É un día para celebrar. Cando medramos, temos que tomar decisións e camiños distintos que nos levan aos nosos destinos. Ás veces, non é sinxelo tomar decisións, pero que cada un escolle a súa propia ruta é o máis acertado para as nosas vidas. Non precisamos ir todos ao mesmo ritmo, nin chegar ao mesmo tempo. Na diversidade aprendemos mellor. Outra etapa nova. Bos días a todos. Estades preparados? Eu teño sono, temos que sair tan cedo. Eu non dormí nada con que fides do meu carón. Parecía que tiñamos un búfalo na habitación. Que exagerado é. Eu estaba tan emocionada co da festa de Ribada, foi como unha viaxe no tempo. A verdade é que tampouco peguei ollo. Veña, que foi un día moi bo para camiñar. E a que hora chegaremos? Chegaremos a Vigo para a hora de xantar. Vigo, cidade fermosa. E con moita historia tamén. Valeivos da Reconquista. E poderemos ver o dinoseto. Non sei eu, pero como me sigan dando os pés así, convertireme eu nun dinoseto. Ai, non sei se me deixei algo no albergue. Xa está. Pero se avisamos 2 veces. Xa, pero mellor deixime algo debaixo da cama. Que non? Veña, que canto antes salgamos, antes chegamos. Eu quería ver a Praia de Samil, que din que ten un dos atardeceres máis bonitos. Non, é mellor ir directos a centro. Podemos facer 2 grupos. É que hai que ir todos xuntos. Por qué? Sí, iso, por qué? É que eu non sei se quero ver a praia ou dinoseto. Home, tendo en conta que o dinoseto está no casco vello, non tengas dúbida. Pero que chegaremos a horas distintas. E que problema temos? Podemos atoparnos nun punto que cada un vaya onde lle guste máis. Ai,
E teño que decidir en que grupo vou. Que sí! Pois veña, facemos 2 grupos e nos atopamos nun punto de Vigo. E nos contamos o que vimos. Está ben. Traballar é o que hai, desde ben cedo, como non. Traballar é o que hai, montar a festa para vos. Colle un martelo dali, estas madeiras de aquí, tes unhas mesas que montar. A traballar xa sei, pero un descanso e nos ven. E non me digas que hoxe non o ves. Temos dereito que volí. Estamos certo, Ramón, temos dereito patrón e no convenio, tío. Como non tedes un rato non máis, e despois a falta de traballar. Traballar é o que hai, desde ben cedo, como non. Traballar é o que hai, montar a festa para vos. Por esos bravos de ali, deixamos bravos aquí, e o martelo teño eu. Nos traballamos así, a reconquista está aquí, temos moito que preparar. Traballar é o que hai, desde ben cedo, como non. Traballar é o que hai, montar a festa para vos. Colle estamos así, a reconquista está aquí, temos moito que preparar. Hai unha festa que montar, hai unha festa que montar. Xa está, chegamos de Dioseto. Seguro que eles ainda están buscando o bus que teñen que coller para ir a Samil. Xa chegamos, xa non podía máis. Mira, estamos por aquí. Pois está clarísimo. Se me preguntarades, eu diría que Non estamos... sei, pero algo grande debe ser a contar. Que nos preguntas? Sí, sabes o que a min non me ides preguntar? Hola, boas tardes. Gustaríanos saber que estades a preparar. Unha festa? Sí, a festa de Reconquista. Celébrase cada 28 de marzo ou a fin de semana que cadre preto da data. Porque se celebra a festa. O 28 de marzo de 1809, un alzamento popular expulsou aos franceses de Vigo. Este feito é moi importante, xa que o rei Fernando VII otorgoulle a cidade o título de leal, fiel e valorosa. Guau, pois sí que foi grandioso. Por pouco nos perdemos esta festa. O que sería grandioso es que me escoitaran desde cando en vez. Sabedes o que poderíamos facer ao rematar o camiño? Poderíamos pasar aquí ese fin de semana e estar aquí na festa. A ver se nos chegan os bolos. Claro que sí, home. Espero veros na festa. Moitas grazas. De nada, que teñades bo camiño. Adeo. Ai, o camiño, cantas veces pensas que perdes os folgos, que non o conseguirás. Pero se tes forzas e te reúnes con xente moi boa, seguro que te sarei moi ben. Por iso é tan importante escoller ben os compañeiros de viaxe. Xente que te queira anime. E se tes algún compañeiro que vai na tua ruta e non te fai moito ben, non lle fagas moito caso. Non te deixes vencer. Espero que o camiño lle ensine que a vida é. Bueno, xa chegamos. Esto é o que decías. O loro Rabachol. Sí? Hola, ¿podemos ayudar en algo? Estábamos falando aquí sobre a vosa tradición do entroido. Podes nos contar algo máis? Claro, todos os anos, no entroido de Pontevedra, celebramos o enterro dun loro chamado Rabachol, que representa un loro moi famoso que houve na cidade no 1800. Un loro famoso? Pois sí, o seu tenero farmacéutico. Don perfecto, Feijo. O mesmo, a don Perfecto regalaron o loro. Nesa época non era un animal nada común. Chamou a atención de todos ao instante.
Ademais, tiña moita facilidade de palabra e un vocabulario moi vulgar, o que chamaba a atención de moitísima xente que ia a farmacia solo para velo. Co tempo, fixose famoso, pero non só en Pontevedra, sino en toda Galicia. Por iso, cando faleceu, fíxose un enterro grande. Coincidindo co mércores de cinza. Pois sí, e xa fai 33 anos que en cada entroido se rememora este enterro. Que interesante, esta historia non a coñecía. Home, eu algo sabía. Pois moitas grazas pola información. Sempre un placer aprender cousas novas da nosa terra. De nada, para iso estamos. Adeu. Escoitade, xa non podo máis, doeme un montón. Teño que parar, non vedes? Pois se non te esforzas, aquí tes que quedar. Non imos parar máis. Que presa temos? Eu non o deixarei, a de ter un apoio. Iremos a modo. Tranquilo que non hai montaña alta, non. Non hai ruta dura, non. Nin camiño longo, non. Que non poidamos xuntos cruzar, ves? Acórdate que estamos aquí. Vendamos as feridas, damos chama. Non te rendas, non, todo mellorará. Xa está máis preto a fin, podes chegar. Xa ves que non hai montaña alta, non. Non hai ruta dura, non. Nin camiño longo, non. Que non poidamos xuntos cruzar, ves? Xa ves que non hai montaña alta, non. Non hai ruta dura, non. Nin camiño longo, non. Que non poidamos xuntos cruzar, ves? Rapazas, moitas grazas polo vos apoio. Veña, que Pontevedra nos dé forzas a todos. Sí, e cando cheguemos a Caldas din que teñen unhas augas milagreiras que te axudan a curar as feridas. Sí, as augas termais son moi valoradas. Dai o seu nome, Caldas de Reis. Pero, sabedes de onde ven o de Reis? Pois non sería que lle o rei ali a tomar as augas. Non va desencamiñado, pero non. Pois está claro que un rei ou raíña ten algo que ver. Efectivamente, amigos meus, en Caldas de Reis, no século XII, naceu Alfonso VII de León, que despois sería rei de León e de Castela. Pertencía á casa de Borgoña. Borgoña? Pero iso non é un viño. Sí, iso tamén. Veña, deixa de rollo, imos todos xuntos. Eu non vou a cargar con el, que tamén estou cansa. Nadie te dixo que tiveras que facer ti, que xa bastante ten que cargar co teu egoísmo. Rapazas, vamos a tranquilizarnos. Sempre, en todo camiño, temos oportunidade de aprender, gozar, seguir outros camiños. Así, como máis acertado que podedes facer é desfrutar de cada etapa. E se tedes algo que desandar, non pasa nada. Colles forzas e volves comezar. Non sempre perdoar e aprender son moi bons compañeiros da túa viaxe. Oxe, uns pementos non nos quita ninguén. Eu xa estou recuperada das bochas. Parece que os meus pés gustaron as augas. Home, co tempo que estiveches a remollo parecía que te ias converter nunha serea. Pois eu non sei se eran moi boas, porque eu le fatal. Oh, eu bebín un pouco, sentarame mal. No. De verdade, non me quedo tranquila, creo que doe na barriga. Tranquila, as augas mineiro medicinais de Caldas pertencen ao grupo de augas sulfuradas clorosódicas hipertermais. E dende o punto de vista da hidroloxía médica é, tanto pola súa composición como pola súa temperatura, unha das máis interesantes de todo o mineiro espectro medicinal. Que? Vamos, ao que dicíamos, que non se pode pasar nada malo. Rapazas, moitas grazas polo vosso apoio onte. De nada. Que che pasa? Creo que escordei un pé. Oh, pobre, xa sabía que algo nos iba a pasar. Doeche moito. Si, non podo camiñar. Tranquila, que chamamos ao médico que te veña a ver. Pero que perderé ese sitio no albergue. Sempre podemos avisar, é unha emerxencia. E se non, fui máis lá, xa apañaremos. O que non imos perder é a cabeza. Nos quedaremos contigo até que veña o médico. Mais, xa sabedes, os pementos de padrón, uns pican e outros non. Esperemos que nos deixen os que non piquen.
Por fin chegamos, xa non podía máis. Non te queixes tanto, me mira a min. Ben, basta xa, quen queira pode ir ao albergue e o resto pode vir con nos a casa de Rosalía. Eu, por suposto, vou á casa de Rosalía. Teño moita información sobre o tema. Eu vou para o albergue, así descanso no cello, que aínda me doe. Acompáñasme? Sí, vou contigo, logo se nos contades. Estou desexando vir a casa. Vai ser como unha viaxe no tempo. Xa o podo imaginar. Xa estou farta. Non penso volver a escribir en galego. Nin falalo, nin protexelo, non podo máis. Veña, Rosalía, respira, muller, non é para tanto. Que non é, ti és home. Para ti todo máis sinxelo. Podes dicir o que queiras e o idioma que se apeteza, que jamás será xulgado por elo. Pero eu non sempre ten algo que dicir. Rosalía, por que sempre tan negativa? Ao final a culpa vai ser miña, verdade? Eu amo a miña terra, as súas xentes, o seu olor, os seus costumes, os seus sons, o noso idioma. É tan melódico. Sempre quixen protexelo, usalo, reinventalo. Cando escribo nel, as palabras nacen soas, flúen. Pero síntome xulgada, sou cansa, Manuel. Toda a miña vida litando polo noso. Para que? Dime para que. Só espero que nun futuro non moi tardío todo isto cambie. Que teñamos unha sociedade na que poidamos expresarnos todas e todas sen ser xulgados. Nin polo noso idioma, nin pola nosa fala. Espero que o noso galego sexa o idioma do pobo. Cando penso que te fuches, negra sombra que más sombras, o pé dos meus cabezales tornas facéndome mofa. Non imagino que siga no mesmo sol te me mostras, y eres a estrela que brilla, y eres o vento que zoa. Si cantan es ti que cantas, si choran es ti que choras, y eso murmurio do río, y esa noite y es aurora. En todo estás, ti es todo, pra min e en min mesma moras, ni me deixarás ti nunca, sombra que sempre más sombras. Nin me deixarás ti nunca, sombra que sempre más sombras. Impresionante. Perdoe, dicía algo? Non se preocupe, a veces fai cousas raras. En fin, poderíanos explicar algunha cousa sobre a casa de Rosalía? Mirade, nesta casa posou Rosalía os seus últimos anos de vida. É casa museo desde o ano 1972. E que podemos atopar nela? Nesta casa museo poderedes facer un percorrido polos acontecementos que marcaron a súa vida e obra. Soa interesante, non? Moito. Se queredes, podedes comezar a visita. Preguntade se tedes algunha dúbida. Non se preocupe, nos traemos unha enciclopedia con patas. Sabe máis que Google. E así transcorre o camiño. Con tramos sinxelos, dúbidas, días de sol e outros de choiva. Tramos
nos que todo son risas, e outros nos que a fatiga non te deixa ni rir. Tramos nos que sudas, e outros nos que te sudan. Tramos sinxelos e difíciles. Tramos de pedra e outros de suaves flores. E con todos eles aprendemos e somos o que somos. Así que non paredes de camiñar, de seguir o voso destino, máis cedo ou máis tarde, con atallos ou sen eles, pero sempre aprendendo e gozando. Bo camiño! Ai, que emoción! Xuntas as campas da catedral! Sabedes que Almanzor el victorioso roubou as campas da catedral no ano 997? Perdoa que me meta. Podes repetir iso? Home, para un que me escoita, pois iso, que Almanzor asolou a cidade de Santiago e obrigou os presos a levar as campas ata Córdoba. Bu, en serio? Naquela época debía ser terrible transportar unha cousa así. Eso que di a lenda. E tiveron que facer outra? Pois non, resulta que 2 séculos e medio despois a recuperaron e foron os prisioneiros do outro bando as que as cargaron. Alguén estivo en lenda! Estades seguros de que por aquí? Pero ti non ves as campas? Ademais, mira de redor, cantos peregrinos camiñando para o mesmo sitio. Non me podo creer. O conseguimos. Eu non o dubidaba. Pois eu sí. Menos mal que o médico me fixo unha vendaxe para poder seguir camiñando. Xa, tivemos sorte que se era no pobo. Mira, aí están os teus pais. Hola! Hola, rapaces, e que te lo viase? E a ferida que tal? Realmente ben, gracias a que teño tan bons compañeiros que me ensinaron a que o máis importante é o traballo en equipo. Ai, non hai ensinanza mellor. Cantos recordos teño eu do meu camiño. E que digas, é que? E como se tiene esta chegada? É tan máxica a cidade de Santiago. Hai unense todos os camiños. Cada un coas súas mochilas e os lombos. Rapaces, que sorte tivemos de compartir esta viaxe. E canto aprendemos. Eu nunca pensei que chegaría. Pois aquí estamos. E estaremos sempre. Claro, o camiño virá toda a vida con nós. Fin do camiño, fixémolo, chegamos. Xa está a nosa meta, xa estamos. Fin do camiño. Cansos, ledos, todos chegamos con xeito. Con bochas, maniotas, parabéns a todos, un bico. E xa está. Fin do camiño, chegamos ben, e xa está. Aprendemos moito máis do que crees, e xa está. Houbo cousas mal, houbo cousas ben, e xa está. Mira a catedral, a que mola. Compostela, aleluya. Compostela, aleluya. Compostela, aleluya. O camiño remata aquí. O camiño remata aquí. O camiño remata aquí. Son 7 etapas para aprender. Aventura, aquí está. ¡Vamos!